Ola, son María Fra e este é o canal de devagar.eu. Hoxe vou vos falar da árnica, a árnica montana. A árnica é unha erva da familia das compostas, que son esas ervas que onde nós comúnmente dicimos que hai unha flor, realmente o que hai é o que se coñece como un capítulo, que é un conxunto de floriñas agrupadas, unhas con forma de pétalas, que se chaman lígulas, e outras con forma campanada, que son esas que están situadas no corazón, no centro da flor, que se chaman flósculos, e que no caso da árnica se distinguen moi ben, se ve moi ben a súa forma, se ve moi ben que son outras floriñas máis miúdas. A árnica é unha erva fermosísima, unha flor fermosísima. Ten tamén eses tres dentiños que lle son característicos na punta das pétalas. As follas que son gordiñas, forman unha mouta na base e despois un talo, toda ela pelosa, e despois dese talo pois nascen até tres flores por cada planta, non? Aquí vemos as follas da base, da mouta basal, con ese tacto peloso. Vemos que son gordiñas, que teñen os nervos marcados, ben marcados, un verde escuro. Vede como a árnica, onde medra, pois as moutas van tapizando o chao. Estamos aquí nun lameiro, nun prado enchoupado que é pois hábitat típico da árnica. Todas esas flores amarelas que vemos son árnica, aínda que a árnica tamén se pode dar en zonas máis altas. Cando imos apañar a árnica, debemos deixar flor suficiente para que a planta se reproduza. Entón, desas dúas ou tres floriñas que dá cada pé, apañamos unha, sempre tendo conta de deixar máis para a súa reproducción. Aquí vemos o papo, que é ese conxunto de pelos canosos nos que se convirte a flor para axudar a esparcir as súas sementes, que cando as leva o vento ou cando soplamos nós. É moi tradicional a elaboración da árnica en tintura, na nosa tradición medicinal. Preparar a árnica macerada en aguardente, deixámola unhas cuantas semanas, podemos deixala 4 semanas, por exemplo, e depois deste tempo filtrala e xa guardala lista para utilizar. Ou ben tamén hai quen fai a receita deixando as flores da árnica na tintura e vais utilizando con elas dentro, pois, de igual forma. Utilízase para as dores reumáticas, unhas fregas con esta tintura, ás veces un pouco diluída, pode ser interesante diluíla un pouco porque é un remedio moi, moi potente, diluíla nun poquinho de auga ou nun poquinho de aceite, pois para dar fregas para as dores reumáticas, para o lumbago, para a ciática, para as dores artríticas, todos estes problemas inflamatorios do aparato locomotor, como tamén en caso de esguinces, para contusións, para comer hematomas. Tamén é un cicatrizante, se pode utilizar pois para axudar a cicatrizar feridas, para cicatrizar graos,
E outro uso tradicional da árnica é para evitar a caída do cabelo, tamén un poquinho diluída e fregada na cabeza. A árnica é unha planta que sufriu moito a xestión dos pastos da gadaría intensiva. Desapareceu de moitos prados do noso país. Tamén sufriu moito a acción dos herbicidas, a introdución de especies foráneas, e entón esta erva que tiña sido pois, un ingreso extraordinario nas economías familiares tradicionalmente, apañábase a árnica para vender para facer preparados de farmacia ou ben para a industria farmacéutica, aparte dos usos que se lle desen a casa para preparar a propia botica, a suma destes factores fixo que a árnica a día de hoxe se xa unha planta que en zonas onde había moito agora se xa realmente escasa, por non dicer que está desaparecida. Entón, sen respetuosa cando vayas a apañar árnica, non esquilmes coa árnica ou con cualquier outra erva. Ten en conta estes consellos de deixar flor suficiente para que a planta se reproduza e sempre pensa ben canta árnica necesitas, non? Quanto remedio necesitas preparar. A árnica, se a cuidamos ben, vai a estar aí todos os anos e todos os anos podemos facer colleita dela. Mas nada, aguardo que vos teña servido de axuda para aprender a identificar a árnica, é unha das ervas das que máis me pregunta a xente cando imparto formacións e cursos con este proxectiño que se chama Devagar. Vémonos para o próximo vídeo.